Día de festa en Vigo, día para festexar a gran temporada do Celta. Nin o mal tempo estraga a troula. Hai menos dunha hora houve que cancelar todas as actividades ao aire libre, pero xa están vendo, a afección segue aí. E a Televisión de Galicia tamén. Estaremos todo o día pendentes para contarlles todo o que día de si esta xornada apaixoante cun enxogo especial dende as 11:20 desta noite. Saúdos, que tal? Boas tardes. Así que imos comezar esta xornada especial indo ata Balaídos en directo. Sí, queremos saber cómo reaccionó o celtismo a este cambio de plans. Cristian Romero. Efectivamente, acábase de saber hai cousa dunha media oriña, as caras serán un pouco de decepción, non? Porque a xente estaba gozando deste ambiente, comendo aquí nos postos, había churrasco, había polvo, había de todo, non? Os nenos estaban nos postos de animación infantil, xogando a futbolín, e todos estaban agardando polos concertos, pero ao final non vai poder ser, acaba de cancelarse por esa alerta amarela, pero bueno, nun anaquiño conectaremos de novo e diremoslle como segue o ambiente por aquí e que está facendo a xente. No duermes bien, el cuerpo luego lo nota y se resiente. É costume arrancarme da cama. É como se as horas da noite non me chegaran. Pois calor extremo polo día e pola noite que afecta a todo. Pola tarde agárdanse chuvias e treboadas. Na provincia de Pontevedra activouse, como dicíamos, o aviso amarelo. Os agricultores miran o ceo con certo temor. A Garda Civil busca o autor do atropelo mortal que acabou coa vida dun home de 79 anos esta madrugada en Vilanova de Arousa. O falecido quedou tendido na estrada e os sanitarios non puideron reanimalo. Milleiros de persoas piden en Madrid a dimisión de Sánchez despois da imputación do expresidente Zapatero. A protesta parte da plataforma Sociedad Civil Española. Con ela quixeron exixir a convocatoria anticipada de eleccións xerais. E hoxe centrámonos no cancro de pel menos frecuente, pero máis agresivo coa celebración do Día Mundial contra o Melanoma. Unha xornada clave para lembrar que a mellor barreira contra esta enfermidade está nas nosas mans. Hai que protexerse do sol, evitar a exposición directa e revisar os lunares. Revisarlos periódicamente y ver si alguno tiene cambios, sobre todo cambios de tamaño, que aumenten de tamaño o cambios de color. A multinacional galega Inditex celebra hoxe as súas bodas de prata na bolsa. A empresa dirixida por Amancio Ortega é unha das que máis valor conseguiu xerar en toda Europa. No 2001, unha acción mercábase por menos de 3 euros. Hoxe cotízanse nos 50. Inditex, 25 anos despois, é a empresa máis valiosa de España. Ben, comezamos coa imputación de Zapatero no marco do caso Plus Ultra que segue centrando o foco mediático. O implicado xa anunciou que non falará ante os medios polo momento. Sí, farao dixo despois de declarar ante a Audiencia Nacional o vindeiro 2 de xuño. Investígano por presuntos delitos de organización criminal, tráfico de influencias e falsidade documental. Treboada política dende o martes imputan por primeira vez a un expresidente en España. Zapatero está investigado por supostos negocios con ditaduras no rescate da aerolínea Plus Ultra na pandemia. El talante lo retengo, seguro. Queren probar se se empregaron cartos públicos no rescate polo interese xeral ou por outros motivos. Zapatero terá que respostar na Audiencia Nacional o vindeiro 2 de xuño. Mentres, os axentes da UDEF seguen analizando toda a información incautada nos rexistros, tamén o móvil da secretaria de Zapatero e o contido dunha caixa forte que abriron no seu despacho. Lembremos que nas últimas horas o xuíz bloqueoulle a Zapatero 490.000 euros. Eses serían os cartos que lle pagou a empresa do seu amigo Julio Martínez. Transferiullos a unha conta que o político comparte coa súa muller e na que ao longo de toda a trama chegou a ingresar 1,5 millón de euros, segundo o auto. O maxistrado tamén bloqueou as contas das fillas de Zapatero. Outra das sociedades que se investiga pagoulles máis de medio millón sen ter apenas ingresos.
Precisamente a imputación do expresidente Zapatero provocou a convocatoria desta manifestación en Madrid. A protesta parte da plataforma Sociedade Civil Española, formada por máis dun cento de entidades de todo o Estado. Con ela, quixeron exixir a dimisión inmediata do presidente do Goberno e a convocatoria anticipada de eleccións xerais. O líder de Vox, Santiago Abascal, e a voceira do PP no Senado, Alicia García, participaron na marcha. E a protesta coincidía co Congreso do PP nas Illas Baleares, onde o líder dos populares se refería aos presuntos casos de corrupción que afectan ao goberno. Alberto Núñez Feijóo considera que nunca antes se vivira unha situación de decadencia como esta. Insistiu en que España necesita un cambio canto antes para evitar, dixo literalmente, unha humillación nacional cada semana. Engadiu ademais que Zapatero tiña o goberno detrás no caso Plus Ultra. Ahora salen a apoyar a Zapatero. No podíamos esperar menos. Si lo pensáis esta vez, son coherentes. Zapatero no era un jubilado haciendo negocios por su cuenta. Si hacía negocios era porque tenía detrás al poder, al Consejo de Ministros y a la presidencia del Gobierno de España. Y ahí está la explicación. A imputación de Zapatero segue desencadeando numerosas reaccións. En Podemos amosan a súa preocupación polo auto e sinalan que o PSOE está políticamente esgotado polos problemas de corrupción. Que es un auto que pinta feo, no es el auto del juez Peinado y cuanta más información vamos conociendo, más preocupados estamos. Desde mi punto de vista, este gravísimo caso está marcando el fin de una etapa. Yo veo al PSOE políticamente agotado. Alfonso Rueda tamén se referiu aos escándalos que se suceden na política española. Foi no Congreso do PP de Mos que elixiu a Nidia Arévalo como presidenta da agrupación local. Rueda asegurou que o Goberno Central se retorce para que Pedro Sánchez poida seguir no poder, mentre só acurralan as mentiras. Un goberno que hai tempo que acabou e que se retorce para que a única persona que agora mesmo está interesada en seguir nese goberno por enriba de todos, esa loita personal contra todos que o presidente Sánchez poida seguir un día máis. Con esas cesións que estamos vendo outros territorios, con esas mentiras que xa non cree ninguén sobre os escándalos que coñecemos todos os días. A portavoz nacional do BNG aboga por consolidar o avance dos nacionalistas nas eleccións municipais. Nun discurso ante o Consello Nacional do Partido esta mañá en Santiago, a líder nacionalista reivindicou que van seguir sumando, chegando a máis sensibilidades e sectores sociais nos comicios previstos pro vindeiro ano. Queremos máis alcaldesas e alcaldes do BNG. Queremos aumentar a nosa representación con máis concelleiros e concelleiras BNG ao longo e ancho de todo o país, desde o convencemento de que imos ser a forza política que máis suba o 23 de maio. E a Xunta considera insuficiente a proposta orzamentaria do Goberno Central para asumir a competencia das autorizacións iniciais de traballo a estranxeiros. Denuncian que só lles concederon unha oficina de 28 metros cadrados e 6 funcionarios para realizar ese labor. Para aprobar os orzamentos en Cataluña, están dispostos a facer unha obra de ferrocarril de 5.000 millóns de euros. E, en cambio, en Galicia nos traspasan 28 metros cuadrados de oficina para levar a cabo unha transferencia. Nós estamos traballando na nosa proposta e lle trasladaremos unha nova proposta que recolla os custes reais de poder levar a cabo esta nova competencia. No plano internacional morren polo menos 90 traballadores tras un estupido de gas nunha mina na China. As autoridades aseguran que no lugar continúan coas tarefas de rescate. Había 250 persoas traballando no momento da explosión. O accidente aconteceu no día de onte nunhas instalacións mineiras ubicadas no centro do país, na provincia chinesa de Shanxi. A explosión produciuse despois dunha alerta pola presenza de monóxido de carbono en niveis superiores aos permitidos. Segundo as autoridades, no lugar do sinistro había nese momento uns 247 traballadores. Aínda que a maioría dos empregados foron evacuados, os equipos de rescate continúan despregados na zona. Esta explosión é o accidente máis grave no sector mineiro chinés dende 2009. Un responsable da empresa onde se produciu o sinistro está baixo custodia das autoridades, mentres que o presidente do país, Xi Jinping, pediu intensificar as tarefas de busca e investigar as causas do suceso. O sector mineiro, que xera o 60% da enerxía do país, rexistrou 3.000 mortos no último lustro con datos, aínda que a sinistralidade reduciuse a metade con respecto a anos anteriores.
E calma tensa en Cuba. A poboación segue expectante ante as ameazas do goberno dos Estados Unidos de levar adiante unha posible intervención militar na illa. Nas rúas reina a incerteza tras a manifestación deste venres en apoio a Raúl Castro. Os Estados Unidos acúsano de homicidio polo derribo en 1996 de 2 avións ocasionando a morte de 4 cidadáns estadounidenses. As autoridades da illa pechan filas en torno a Raúl Castro e aseguran que responderán ante calquera agresión. Un punto máis de fricción entre a administración cubana e a de Donald Trump. Unha fuga química obliga a evacuar a 40.000 persoas no sur de California. O tanque, que almacenaba preto de 30.000 litros de metacrilato de metilo, sobrequentouse e comezou a liberar vapores tóxicos ao aire. E a Organización Mundial da Saúde eleva ao máximo o nivel de alerta polo gromo de ébola na República Democrática do Congo. Aínda que o risco a nivel mundial segue sendo baixo, a situación no país africano é crítica pola rápida propagación deste virus, pero que non existe vacina e que se sospeita que xa acabou coa vida de 177 persoas. 3 delas son voluntarias da Cruz Vermella. Crese que contraxeron o virus mentres estaban de servizo cando aínda non se tiña coñecemento do brote. Ata o momento hai ademais 750 casos baixo sospeita, unha epidemia que chegou tamén agora a Uganda, onde se confirmaron 3 casos e unha morte. E comezamos falando dos sucesos en Barcelona. Alí a policía detivo a un mozo por roubar en varios vehículos dun aparcadoiro en pleno centro da cidade. Nestas imaxes das cámaras de vixilancia vese como se move polo interior do aparcamento privado a cara descuberta cun extintor que utilizaba para romper as ventás e sustraer os obxetos do interior dos coches. O mozo é coñecido polos axentes xa que ten varios antecedentes por furtos semellantes. É desartellada unha rede criminal que estafou preto de 400.000 euros mediante chamadas telefónicas que simulaban ser bancos. Hai dúcias de afectados en varias provincias. Os axentes detiveron a 15 persoas que están a ser investigados por ata 26 delitos de ladroízo. En Galicia, a Garda Civil busca o autor do atropelo mortal que acabou coa vida dun home de 79 anos esta madrugada en Vilanova de Arousa. O falecido quedou tendido na estrada e os sanitarios non puideron reanimalo. Iria Soengas. Si foi un particular quen alertou do sinistro contra as 2 da madrugada, un accidente que se producía neste punto da estrada PO 530 a altura da parroquia de Tremoedo. Este particular relataba que viu como un coche arrollaba a vítima que quedou tirada no asfalto e dixo tamén que o condutor seguiu a marcha e non parou para prestarlle asistencia. Ata aquí desplazáronse axentes da Garda Civil e sanitarios de emerxencia que nada puideron facer por salvarlle a vida á vítima, un home dun 70 anos natural de Vilanova. Din os veciños da zona que este home adoitaba desplazarse a pé pola contorna, pero que sempre levaba posto o chaleque reflectante e que ademais ia polo arcén. Grazas, Iria. Estas últimas 24 horas foron especialmente activas no ceo. Sí, Galicia registrou 1.750 raios. A maior parte caeron durante a noite e a tarde de onte. E a maior parte deles, Antía, concentráronse na zona este da comunidade, na provincia de Lugo. De feito, a máis afectada atópase na liña imaxinaria entre Sarria e Ribadeo, a través da Terracha. Os lóstregos continuarán tamén durante esta tarde e con eles as treboadas. Hai aviso amarelo por chubascos fortes e mesmo con Saraiva. Afectarán sobre todo as provincias de Pontevedra, Ourense e Lugo. Noelia Casariego. Se aquí en Lugo o tempo vai ir empeorando a medida avancen as horas e o risco por treboada esténdese a toda a provincia. Estamos en temporada de plantar e este tempo inestable preocupalle aos produtores e máis se temos en conta que en moitas zonas esa chuvia pode caer en forma de saraiva. O pedrazo magulla o froito e rompe a planta, tampouco é bo o exceso de auga. Para protexerse ante estas treboadas o mellor é un bo sistema de drenaxe na terra, unha malla metálica para protexerse do pedrazo e non esquecer os funxicidas, xa que despois das treboadas os cultivos quedan máis vulnerables ante as enfermidades. O aviso por treboadas fai que no campo todos estén coa vista posta no ceo. A tormenta sempre pode facer, depende da intensidade, sempre pode facer moito daño, claro. Estamos en época de plantar. Ten tomates, pimentos, repolos, coliflores. Tomates, pimentos, cebolas, un poquinho de leitugas.
O tempo inestable preocupa o pequeno agricultor e o que ten grandes extensións. Cultivos como a cebola, o allo, a leituga ou a pataca xa van moi adiantados e unha forte treboada pode acabar coa colleita. Os cambios de temperatura, que tamén afectan moito os cultivos, producen un poquinho de estrés, e tamén os vientos fuertes e as inundacións. O exceso de auga tampouco é bo para o que está recén plantado como o millo. Afectalle moito máis porque a erosión é máis fuerte. O que máis preocupa é a Sarabia, onde cae a rasa e xa deixou os primeiros estragos. Mesmo na zona de Sarria caeu uns granizos ben gordos e arrasaron bastante. As follas dos árboles, todo o que as leitugas tamén as machacou. Hai formas de previr. Pois simplemente drenando moi ben, ter sistemas de drenaje ao redor do horteiro e despois, por exemplo, a hora de virnos granizo, a hora de virnos un vallón moi fuerte que nos machaque todo, pois ter mallas de sombreo. As treboadas non son a única ameaza. Co que chove, despois quenta o sol, temos aí un caldo de cultivo moi bon para os hongos, para tamén algún tipo de insecto e demais. O aviso por treboadas durará toda a fin de semana e afectará sobre todo as provincias de Ourense, Pontevedra e Lugo. Pois temos que seguir falando do tempo, porque o episodio meteorolóxico tan atípico que estamos a vivir nesta época do ano tamén trae asociado o po sahariano. Sí, a chegada de ar africano podería deteriorar a calidade do aire na comunidade durante os vindeiros días. Unha das zonas máis afectadas é Lugo. Demetrio Morenza. Sí, as escoitábamos agora mesmo neste vídeo esas recomendacións e eses consellos para as explotacións agrícolas. Bueno, para o resto das persoas, este procedente do Sáhara, as mellores recomendacións, se ten algún tipo de delicadeza, falamos de persoas con problemas respiratorios ou cardíacos, pois non expoñese ás horas máis importantes, de maior forza, como pode ser arestora mesmo, onde se nota ese calmuzo, esa pesadez precisamente do calor, do bafante que vai agora mesmo, aunque os termómetros aquí, por exemplo, en Lugo non pasen dos 24 graus, treboadas onte con petrazo aquí na cidade de Lugo, e que todo apunta que se repetirán ao longo desta xornada, e as temperaturas en todo Galicia en moitos puntos achegaránse ou superarán incluso os 30 graus. Hai que non leva mellor e hai que non leva peor. Hai que hidratarse, nada, que veña o bo tempo. No duermes bien, el cuerpo luego lo nota y se resiente. É costume arrancarme da cama. É como se as horas da noite non me chegaran. As temperaturas extraordinarias foron especialmente altas durante a madrugada por segunda noite consecutiva. Estamos a piques de falar ollo de noites tropicais. Sen dúbida ninguna chama atención os case 30 graus en Marín ás 4 da mañá. Pola contra, na provincia de Ourense a noite o mercurio non superou os 20. Nada que ver, xa lle sentamos, co que vivirán pola tarde. Tamén o vento do sur fixo subir o termómetro por riba dos 21 na Mariña, aí ás 5 da mañá. O mesmo marcaban no interior da Coruña sobre esa hora. Polo tanto, foi complicado para algúns conciliar o sono. Por exemplo, nas Rías Baixas, Raquel Gandoi. En todo o litoral sur de Galicia, a madrugada pasada chegamos xa aos 20 graus e a calor vai se intensificar de día e de noite toda a fin de semana. Hoxe andaremos polos 30 graus de máxima e mañá domingo polos 32. No medio de madrugada, unha noite tropical de 22 graus desas que non deixan descansar ben. Para aliviar as temperaturas altas para ser maio, non sorprende que a alternativa preferida en cidades como esta, como a Vigo, sexan os areais e os seus paseos. Aquí en Samil aínda non vimos esa imaxe tan típica dos parasois que non deixan ver a area porque o sol hoxe agochouse tras as nubes. O que si vimos foron os primeiros chapuzóns nun Atlántico que por agora máis que refrescar enfría. Bochorno e temperaturas altas de 30 graus aínda que o sol a mañá non se deixa ver. Así que o mellor para un sábado de maio, un sábado despois dun arranque de mes chuvioso, é un baño ou un paseo. Samil, a praia urbana de Vigo por excelencia, comeza a cheirar a fin de primavera. A noite que pasou, 20 graus, marcou o termómetro de madrugada, foi a primeira tropical deste 2026. Mira, yo esta noche pasé calor en la cama, te lo digo de verdad, y cuando me levanté salí a la terraza y digo yo, uy, José, vamos para Samil. La playa, por supuesto, aquí siempre que podemos,
Vigo, Panjón, lo que haga falta. Fai un pouco de bochorno, saín de noite e si, se notase, pero bueno, agradecese tamén este tempo. Eu agora estaba aí na playa, viñen ca sombrilla, ca silliña de unha plaza, e póñenseme os goteros encima, dixen, pola noite pasei calor, e agora pónseme a chover na playa nun rato que podo vir. A mí además me gusta mucho el agua, lo que pasa que también hay que tener bemoles para meterse aquí en el agua esta, ¿eh? Sempre, todos os anos hai unha semana que máis ou menos entra unha certa canícula, pero nada máis, como sempre aquí en Galicia estamos no mellor país do mundo. O calor me afecta bastante polo día, pero despois pola noite non teño problema. Que ir quitando el plumas, ya fuera, todo fuera. Bienvenido al verano. Pero este ano, entre as chuvias, as néboas e agora o calor así de golpe, pero non importa, a mí me encanta. ¿Qué se está diciendo? La temperatura aquí es muy agradable. Hay que abrir un pouco a ventana para que se entre un pouco de fresco, senón asfixias. E haberá unha nova noite tropical do sábado ao domingo. E esta tarde a EMET establece unha alerta amarela por choivas e tormentas na provincia de Pontevedra. E conta atrás para a volta a actividade no aeroporto de Santiago, que reabrirá o vindeiro xoves tras renovar por completo a súa pista de aterraxe. Os traballos xa encaran a recta final e esta fin de semana comezan as probas cos voos de calibración. Ímonos a tal en directo con Andrea Otero. Si, este aeroporto da Lavacolla enfróntase, como ben dicíades, á recta final das súas obras antes da agardada reapertura este vindeiro xoves, tras renovar de xeito integral a súa pista de aterraxe, a iluminación e tamén a sinalización. Agora os traballos que quedan pendentes consisten en comprobar que todo funciona de xeito correcto antes de volver a abrir os usuarios. E, de feito, esta fin de semana a terminal recibe diversos voos de calibración por parte dunha avioneta especializada para adaptar os sistemas a aterraxes cando a visibilidade e baixa. Esta terminal, que leva pechada dende o pasado 23 de abril, redirixiu boa parte dos seus voos á terminal coruñesa de Alvedro por unhas obras nas que se investiron preto de 27 millóns de euros. Grazas, Andrea. Ya lle lo contamos en varias ocasións, o acceso a vivenda para os novos está case imposible. Segundo o último informe, só un de cada 6 independízase. É a taxa máis baixa da historia de emancipación dos mozos menores de 30 anos. O peor é que agora o nivel educativo e o emprego non aseguran unha estabilidade nin laboral nin persoal. Por iso, o acceso á vivenda converteuse nun dos principais eixes de desigualdade entre a mocidade. Os altos prezos para mercar unha vivenda ou para alugar, xunto coa escaseza de oferta no mercado, converteu a emancipación da xente nova case en misión imposible. Que teñen moitos problemas, non? Entonces eu creo que un pouco entre todos hai unhas responsabilidades institucionais e tamén hai unhas responsabilidades de todos os que temos algunha vivenda e tamén que alugamos a vivenda. Eu creo que temos que ser un pouco corresponsables co momento. O acceso a vivenda segue a ser un problema en toda España e Galicia non se libra. En Santiago, por exemplo, disparáronse os prezos un 21,4% nun ano. O metro cadrado supera xa os 2.100 euros. A capital galega sitúase por riba da media nacional, onde o encarecemento interanual foi dun 14,3% e o esforzo económico dos que se animan a mercar alcanza o 31% dos ingresos dun fogar medio. As principales cidades, sin duda, creceron dun xeito máis moderado, probablemente polas características de Santiago, da influencia universitaria, cidade administrativa e turística, e a escasez de oferta notablemente, provoca que ese aumento de precios sea maior que en outras cidades. Coruña, Vigo, non cabe duda que tamén está subindo, pero de xeito máis moderado. Os altos prezos para mercar unha vivenda ou para alugar, xunto coa escaseza de oferta no mercado, converte a emancipación da mocidade en misión imposible. O 85,5% da xente nova entre 16 e 29 anos non se independiza en España. Bastante difícil acceder tanto á compra como ao aluguer, porque o nivel de endeudamento das familias está rondando en torno a un 40-45%. Eu estou vivindo agora de alquiler e a verdade é que o precio está bastante caro e nada, está complicada a cousa.
Na capital galega sitúanse os prezos un 44% por riba da media provincial. Pese a esta situación, a vivenda en Compostela aínda permanece un 8% por debaixo dos prezos da cidade da Coruña. Non é a única maneira con acceso a vivenda pública, porque o que vemos en sitios como Santiago, Coruña, que os precios son imposibles para... Eu teño unha filla e cando se emancipe, vai ser moi complicado acceder a vivenda libre. A vivenda libre ten uns precios prohibitivos. E hoxe cúmprense 25 anos da saída á bolsa de Inditex, unha operación que marcou un antes e un despois na historia empresarial española e que sitúa a compañía de Arteixo entre os grandes xigantes europeos. Hoxe lembramos aquel debut bursátil. Ás 11:30 da mañá do 23 de maio de 2001, unha gran pantalla anunciaba unha rareza. Unha empresa téxtil saía á bolsa nun IBEX daquela dominado por bancos, eléctricas, construtoras e empresas de telecomunicacións. Ao momento histórico asistiron o conselleiro delegado do grupo José María Castellano e directivos como Juan Carlos Rodríguez Cebrián. Gracias a todos vosotros por la atención que nos habéis prestado y la confianza que habéis depositado en la compañía. Faltou a Amancio Ortega. O fundador, sempre discreto, evitou os focos e deixou falar os números. Situámonos hai xusto un cuarto de século. A compañía con sede en Arteixo contaba con pouco máis de 1000 tendas en 33 países e saía ao mercado valorada en arredor de 9.000 millóns de euros. No seu primeiro día no parqué, a demanda das accións superou 26 veces a oferta e os títulos disparáronse por riba do 22%. 25 anos despois, con preto de 4.500 establecementos en todo o mundo, Inditex é a empresa máis valiosa de España. O seu valor en bolsa creceu un 1.600% e os seus beneficios multiplicáronse por 18. Baixo a batuta de Pablo Isla, a matriz de Zara reforzou a súa expansión internacional e consolidou a súa transformación digital. Un camiño que continuou en 2022 co relevo histórico de Marta Ortega na presidencia e Óscar García Maceiras como conselleiro delegado, nunha transición de continuidade que non alterou a confianza inversora. Nesta nova etapa, a compañía reforzou a súa dimensión cultural e a proxección internacional de Galicia e da Coruña. Iniciativas como a Fundación MOP converteron a cidade nun escaparate para grandes exposicións de fotografía e arte contemporánea, ampliando a influencia de Inditex máis aló da moda e dos escaparates. A primeira promoción do COU do Colexio Alca de Ames reúnese esta fin de semana en Santiago. Celebran os 50 anos dun centro que naceu en 1975 baixo a premisa de renovar os métodos pedagóxicos. Agora fan balance destas 5 décadas de cambios e da pegada que deixaron as súas aulas. As orixes do colexio remóntanse á academia que montaron nos anos 60 dous matemáticos no centro de Santiago. Daban álxebra e cálculo e din que dai puido vir o nome de Alca, centro que abriu en Ames o ano 1975. Unha década prodixiosa a nivel social, cultural, económica, de grandes transformacións, tamén a década dos 80, dos 90. Unha escola, un centro educativo, ten que tratar de dar resposta. Nestes días de celebración polo medio século, a comunidade do colexio lembra o seu percorrido. Traballamos co mellor da humanidade, que somos nenos. Entón non hai nunca que olvidarse deso. O ensino non soamente se enfocara na parte regrada, senón tamén fora aplicada, é dicir, hábitos, hobbies, actividades, socialización. Os profesores, a parte de especialistas nas súas materias, trataron sempre de guiar os alumnos. O trato moi personalizado dos alumnos. Todos os profesores, absolutamente todos, te den clase ou non te den clase, saben quen eres, saben como te apellidas, saben quen é teu pai, saben quen é a tua nai. Son os nosos fillos, pero son os vosos alumnos. Eso implica un compromiso moi forte. Algúns deles espontaneamente pois veñen periódicamente a facer unha visita, non é puramente protocolario porque aquí xa resolveron todo. Un centro educativo cun aniversario sinalado, unha boa excusa para lembrar aqueles tempos que todos temos sinalados.
E hoxe é o Día Mundial contra o Melanoma, unha data coa que se busca sensibilizar a sociedade na prevención do cancro de pel máis agresivo. Evitar a exposición solar sen protección é a mellor defensa. O melanoma é o cancro de pel menos frecuente, pero tamén o máis agresivo e o que ten maior taxa de mortandade. Con todo, o índice de supervivencia elevase ao 90% se se diagnostica nas fases iniciais. Todos tenemos lunares. Lo más importante para diagnosticarlo rápidamente es revisarlos periódicamente y ver si alguno tiene cambios, sobre todo cambios de tamaño, que aumenten de tamaño o cambios de color. En ese caso, consultar con su médico de familia. De aí a importancia de acudir ao médico se detectamos calquera lesión na pel ou cambios nos lunares. Y como es un cáncer que es relativamente sencillo de sospechar y tratable en las fases iniciales, es conveniente informar a la población para que esté al tanto y los consulten rápido, porque es la posibilidad de curarlos en la mayor parte de los casos, en el 90% de los casos. Ese o diagnóstico precoce importante aínda o é máis a prevención, malia que algunhas persoas, sobre todo as de pel máis clara, teñen maior predisposición a padecer cancro de pel, o principal factor de risco é a exposición solar sen protección. A incidencia do melanoma foi en aumento nos últimos anos e revertir esta tendencia está nas mans de todos co uso de parasois ou roupa na praia ou na piscina e convertendo a crema de protección solar nunha rutina diaria. Xa saben, tomen boa nota. O Ourense convértese estes días no escaparate internacional do sector funerario coa celebración de Funergal, un encontro no que se poden ver as novas tendencias dun sector que cambia ao ritmo da sociedade, despedidas máis personalizadas e tamén máis ecolóxicas, por exemplo. María Blanco. Sí, en Funergal xa se debuxa como será o funeral do futuro, coches fúnebres eléctricos, urnas biodegradables ou ataúdes fabricados con fibras naturais para reducir o impacto ambiental. A sustentabilidade gaña peso nun sector que busca reinventarse sen esquecer unha preocupación cada vez máis presente entre as familias, o custo dos servicios funerarios. Ao mesmo tempo xorden novas formas de manter vivo o recordo dos seres queridos, desde xoias nas que se incrustan cinzas ata relicarios inspirados na natureza ou prendas de familiares e mascotas reconvertidas en obxetos de lembranza. O sector funerario evoluciona en Funergal, onde a ecoloxía e a personalización marcan tendencia. Destacan propostas sostibles como ataúdes biodegradables e vehículos menos contaminantes como un carro de cabalos adaptado á cidade. Que a sociedade demanda un servicio funerario máis personalizado, que cada un pode adaptar o servicio según os seus intereses e as súas perspectivas, desde o propio ataúd, flores, trouxeronnos a novedade de que poder facer un vale regalo e non envías a flor no momento dos sepelios. A personalización chega tamén ao deseño. Esta empresa de Piñor presenta ataúdes pintados e inspirados nas alfombras florais de Ponteareas ou no Camiño de Santiago. A industria funeraria explora tamén novas formas de conservar a memoria. Este columbario artístico combina mural e custodia de cinzas. Instalarase por primeira vez en Galicia, en Moaña. Es un mural en donde acompañamos una imagen muy grande, muy potente, que ayude al sentimiento de pertenencia, tanto del que ejecuta el proyecto como del que quiere gozar de su servicio. Tamén gañan peso as xoias conmemorativas. Realizada en acero, oro de 18 quilates y circonitas, y lleva una pequeña orificio para introducir un poco de cenizas de la persona querida. Pero entre tanta innovación e cambio, hai unha realidade que segue aí. Despedirse dun ser querido segue sendo caro. Un enterro medio supera os 3.000 euros e a inflación tamén se nota no último adeus. Unha farmacia de Noia estáse a facer viral con vídeos nas redes sociais. Fan divulgación científica sobre a saúde, dan consellos sanitarios, resolven dúbidas sobre medicamentos e todo cun toque de humor. Claudia Leiceaga comezou con vídeos nas redes sociais hai uns 5 anos. Quere compartir o seu día a día na farmacia familiar que teñen en Noia e facer un labor de divulgación con certo humor e originalidade. ¿Qué se vende un viernes por la noche en una farmacia de guardia? Vamos a verlo. Empezamos a las 12 como siempre, 12:10. Sildenafilo, que para que nos entendamos es como la Viagra. Empezamos fuerte la noche para la disfunción eréctil, siempre con prescripción médica.
Claudia ten xa moitos seguidores nas redes sociais e de todas as idades. Pouco a pouco fui facendo vídeos, convencín a meu pai e a miña irmán tamén para salir nos vídeos, vin que a xente lle gustaba, entón pareceme unha idea moi boa para chegar a máis xente e levar a farmacia un pouco fora do mostrador. De feito, moitos clientes que veñen aquí de 70 anos e demais, dinme, vinche outro día nun vídeo, tal, pareces moi seria, pero mira nos vídeos que simpática, tal, bueno, sí que hai xente maior. Falamos desde como utilizar correctamente un medicamento a desmontar mitos, e nós pois intentamos dar unhas pautas para que non cometan ese error e fagan o correcto. Fai divulgación sanitaria, trata temas de saúde, resolve dúbidas sobre medicamentos e faino con vídeos didácticos dunha maneira amena e sinxela. Parece que los efectos de la toxina botulínica duran poco. Te enseño cómo hacer que se mantengan más tiempo. Sempre con honestidade, pero sempre cunha base científica. Con case 200.000 seguidores en Instagram, tamén participan nas redes sociais a súa irmá e seu pai que xa se fixo viral. Hola bros, esta es mi farmacia y voy a soltar un facto. Soy el final boss. Que é mellor para a resaca, o ibuprofeno ou o paracetamol? Pois o mellor é non tomar ningún, pero bueno, en caso de necesidade é mellor tomar o ibuprofeno, porque o alcohol metabolízase no fígado e o paracetamol tamén se metaboliza no fígado, entonces estás lle dando unha sobrecarga, porque é hepatotóxico, entón sería mellor o ibuprofeno. Consciente da súa repercusión, insiste en ofrecer consellos profesionais, contido relacionado co autocoidado e precaucións con automedicarse. Hola bros, esta es mi farmacia. E sempre seguir os consellos dos profesionais. Veña, e xa coñecemos os gañadores dos premios da editorial Xerais deste ano. O escritor Alberto Lema acadou o premio Xerais de novela con A boca do río, coa que viaxa a Galicia da posguerra para relatar os abusos da burguesía franquista e outros conflitos sociopolíticos da época. Tamén Santiago Lopo foi galardoado co premio Jules Verne de literatura xuvenil por A lingua dos grifóns, unha novela que fala dun mundo distópico no que se desenvolve unha aventura chea de maxia, amizade e resistencia. A editorial tamén desvelou o premio Merlín de literatura infantil outorgado a Ivana Gómez Abuín por A banda da Albóndega. Desta hora, David, temos que conectar cos compañeiros do Tarde Piaches. Sí, porque xa teñen case todo listo para esta tarde. Que contidos imos poder ver nese programa? Hola Silvia, moi boas. Hola, boas tardes, compañeiros. Bueno, como vexo que estades moito tempo sentados, no Tarde Piaches pensamos en todas esas persoas que teñen traballos pois moi sedentarios. Así que hoxe estade atentos todos porque daremos uns trucos moi bons para facer gimnasia e estar ben. E por qué? Porque todos pretendemos chegar, imagino que ata os 100 anos. Pois non perdades hoxe Tarde Piaches porque teremos no noso plató a 3 centenarios e non sabedes como bailan e como se moven. Impresionante. Así que xa saben, un programa con moito contido. Grazas, Silvia. E interésanos todo, por aquí. Veña, imos xa co último baile da Liga en Balaídos, cunha praza europea en xogo e unha afección emborcada a tope co equipo. O Celta busca ante o Sevilla o punto que lle falta para achegarse a ese posto de Europa League. Sí, pero a celebración mudou un pouco. Estaban previstas unha morea de actividades, pero debido á alerta amarela activada por chuvias e tormentas, suspendéronse todos os eventos. Cristian Romero, como está o ambiente por aí? Pois o ambiente xa, como vedes, aínda segue xente por aquí, pero bueno, acabamos de saber hai unha horiña esa noticia de que a EMET vende a anunciar esa alerta amarela por choivas e tormentas en toda a zona de Pontevedra e o club viuse na obriga de cancelar todas estas actividades, unhas actividades das que gozamos tamén pola mañá, nesa zona infantil, cos nenos xogando ao billar con balón, había un torneo de futbolín, gozando da compañía de Chiño, moitas actividades, obviamente a favorita por todos era esta zona dos postos de comida que temos aquí ás miñas costas, gozando da gastronomía galega, de churrasco, polvo, empanada e demais, mentres agardaban por eses concertos de Bayuca, Dirtisac, Festicultores e Baracuncas. Uns concertos que ao final non van poder ser, as caras eran un pouco de decepción no ambiente, pero bueno, lembren que sega a ser unha xornada festiva pro celtismo, como ben dicía David antes, un punto separa os da Europa League, así que nada, aquí vai haber celebración sí ou sí na zona de Balaídos, na zona de Vigo, e nós a partir das 10:40 estaremos para contarlles nun programa especial do xogo como se vive toda esta celebración aquí no ambiente en Vigo. Así que nada, lembren de velo e a gozar como poidan desta tarde. E ante esta situación, de acordo coas indicacións establecidas
Polas forzas de seguridade para este tipo de alertas meteorolóxicas, vémonos na obriga de cancelar todas as actividades ao aire libre programadas para a xornada de hoxe. Ben, como dixo Cristian, lembren que esta noite haberá un especial do En Xogo con toda a información desta xornada. Sí, iso será, como nos comentaba Cristian, a partir das 11:20, pero agora imos cos deportes, con Irene.